Sabedes que mito tamén se fixo realidade, pero hai que observalo con moita análise. O mito de Narciso. Cando se fala de narcisismo cultural, non? Unha sociedade narcisista, e tamén quedamos na superficie, non a pensamos. Si, queda moi ben. Pro meme, vamos a chamar narcisismo cultural. Pero tamén é certo que o mito de Narciso fíxose real. As persoas son tan dependentes da validación externa porque o que fan é mirarse na outra persoa, non? Sería, vámoslo poñer así, non? Buscamos aquel río onde vernos. Eu non. E as persoas xa non se enamoran de ti. Namóranse da imaxe que ti lle das. E hai unha tendencia tamén a ser eco, non? Eco é Narciso. E se o miras na parte patriarcal, é moi habitual ese home non dispoñible emocionalmente, ese Narciso, é esa eco que lle devolve o final do que el di, sí? De algunha forma, creas unha dinámica onde el di algo e ti devolves diso para que siga namorado de si mesmo. Son os homes máis dependentes. Eles non... Ese Narciso non ten unha capacidade de quererse ben se non dispón dese espello, dese río no que verse e desa eco que lle repite o final do que el di. Iso, ao final, é dependencia emocional. E iso é un mito que tamén se fixo real. Poderíamos dicilo, non? Para seguir co mito, que eses homes afogan no reflexo da outra persoa. Afogan nesa dependencia. Cando agora se fala a crise da soidade masculina, que isto tamén lle pasa a mulleres, non digo que non, mas eu creo que é maiormente encaixa tamén co tema patriarcal, no que eles teñen o control e nós obedecemos, non? Non a eles, pero si a ese mandado de validalos e incluso empequenecernos e devolverlles só aquela parte, sí, que os fai volver, mirarse no espello. A relación intermitente é moi narcísica, sí? É moi... volve ao río mirarse, volve a ti, non porque ti lle importes, volve mirarse e volve escoitar o seu propio eco, o eco do que el di. E aquí hai incluso unha morte simbólica deses homes. Eses homes non teñen eles ese fondo, non o teñen. O fondo é o río, o fondo está en ti. E ao mesmo tempo non pode ver o teu fondo porque quere ver só a superficie, onde se ve. E aquí, esas relacións Narciso-Eco serían precisamente superficiais, onde ti cumples unha función de darlle a súa propia voz e a súa propia imaxe, e eles, pois como pasa no río, non miran o fondo do río. Eles miran a superficie, que é exactamente onde nos vemos reflexadas cando nós miramos nun río, non? E non ven ese fondo. E se o visen, e aquí, vale, collemos o mito, non? Se eles virasen o teu fondo, afogarían nel. Afogarían porque terían que deixar de verte como a río
e que só sirve para verte enteira, para verte como un individuo con necesidades tamén, con complexidade, con fondo logo. Por iso, a sociedade líquida é que xa cadra todo tan ben, non? O río, a sociedade líquida, o narcisismo. É unha sociedade que afoga na súa propia imaxe. E se é narcísica, ten moito que ver coa imaxe superficial, coa imaxe pura e dura, deshumanizada, non? Logo. Ten que ver moito con ese, o superego, o ego ideal, o eu ideal. Mas os vínculos de verdade precisan dun eu real. Non hai vínculo afectivo, tampouco na amizade, se non hai eu real. Se ti non miras a outra persoa inteira, co bo e co malo, e te sintes aceptada inteira. Logo ti non podes ser eco. Exercer de eco para que outra persoa quede ou volva a mirarse é renunciar a ti ser inteira. E é estar dispoñible, como a río, esperando, fragmentada. É convertirte exactamente no reflexo de outra persoa e non en ti. E hai que preguntarse por que queremos ser o eco de outra persoa ou por que queremos ser aquele espello onde só está disposto a mirarse na superficie. Se nós permitimos que alguén se mire en nós só na superficie, só para ver o eu ideal, non estamos abrazando a persoa inteira, só aquilo que quere ser, e non estamos sendo inteiras. E tamén porque queremos a unha persoa que só está disposta a ser para nós aquilo que quere ser, que ao mellor non é. E aquí hai tamén unha falta de evolución, precisamente. Se non miras o fondo, e se ti non te miras a fondo, ti non evolucionas. E por iso a sociedade é tan inmadura, porque volves sempre a mirar a túa superficie, o teu eu ideal. E iso é imposible. Somos seres humanos, somos imperfectas, temos sombras, erramos, desarmámonos, non? E tamén evolucionamos. E evolucionar vale a nivel social, podemos ser unha sociedade mellor se evolucionamos, pero evolucionar ti, aínda que a sociedade non evolucione e sigas pensando a min aquí parteme todo unha atrapallada, e aí sí que hai un egoísmo san. Dicir, ti non queres evolucionar, pero eu sí. Eu non quedo aquí sendo o teu eco, nin ese espello onde te vas mirar, e podes dicir, vale, a miña sociedade non evoluciona, pero eu sí quero evolucionar. E aí sí que vas a topar sempre persoas que non son narcisos, e con quen ti tampouco precisas ser eco, senón que ti podes ser voz propia, unha persoa inteira e complexa, sí. E fronte a outras persoas que tamén teñen voz propia, tampouco son o teu eco, nin son espellos que só te amosan a túa superficie. E aí maduras, e aí hai plenitude, e tamén entendes porque moitas veces persoas como a min, ui, que intensa, ui, que complicado todo. Porque, claro, cando ti vas máis aló da superficie, estas persoas sí que atopan unha intensidade que non poden enfrontar,
E tamén encontran que é todo complicado, porque o complexo xa se lles fai complicado, e canto máis vellas imos é pior, porque non hai un adestramento en quererse, non, en quererse de verdade, en deixar de mirar un eu ideal e deixar de mirarte ti na superficie para mirarte no teu fondo. E claro, aí os narcisos non, é imposible, son como dúas dimensións humanas, e hoxe vense na sociedade, vense perfectamente, non?